Moi buenos días. Iniciamos o pleno ordinario do mes de xullo. Disculpa a súa presencia don Gonzalo Pérez por asistir a un acto da Xunta de Galicia. Pasamos ao punto número 1, aprobación de acta da sesión anterior. Borrador de acta de 27 de maio de 2026. Hai un erro que creo que non se recolleu a presencia do conselleiro do Partido Socialista. Non está. Creo que non aparece recollido. Me avisou un mouse. Se ten que corregir para que... Recollemos entonces a asistencia. Perfecto. Algún comentario máis a acta? Non? Procedemos a votación. A favor? Unanimidade. O punto 2, o expediente 934 do 17, a modificación puntual número 1 do plan xeral. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Bos días a todos e a todas. Primeiro, disculpade o retraso que tivemos por chegar un pouquiño máis tarde. A modificación puntual número 1 do XOM foi iniciada polo Partido Popular no ano 2016 e hoxe elevamos a este pleno para a súa aprobación provisional. A modificación actúa sobre 5 cuestións concretas. Unha é a fixación de alineacións nos estudos de detalle. A segunda modificación versa sobre a actualización de alineacións e camiños municipais. A terceira é a modificación dos artigos da normativa urbanística. Despois tamén hai unha corrección dun erro material na documentación gráfica que afectaba a 2 parcelas. E, por último, trata a actualización da rede viaria principal. Tendes que disculpar porque faltame unha páxina aquí do que se vai aprobar finalmente. Estaba aquí, sí, tamén o tiñeu. En virtude do exposto, dende esta presidencia levamos ao pleno previo dictame da Comisión Informativa a seguinte proposta de acordo. Primeiro, prestar aprobación inicial ao documento técnico de modificación puntual número 1 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Baiona, elaborado pola entidade Ordenación Territorial, Infraestructuras e Medio Ambiente SL, ótima, e presentado no Rexistro Electrónico do Concello de Baiona o 31 de xullo de 2022. Segundo, someter o documento a información pública durante un prazo de 2 meses mediante anuncio que se publicará no Diario Oficial de Galicia. Terceiro, ao beiro do disposto no artigo 47.2 da Lei de Solos de Galicia e 86 da Lei de Solos de Galicia, do decreto, acordar a suspensión por prazo de 2 anos do procedimento, otorgamento. Cuarto, trasladar o expediente administrativo completo a Dirección Xeral de Ordenación. Quinto, consoante o disposto no artigo 60.8 da Lei de Solos de Galicia, o anexo 2 desta norma, regulamento, así como segundo sinalado no informe técnico municipal, obrante do delegado do Goberno de Galicia, do Ministerio de Industria, Comercio e Turismo, do Ministerio para a Transición Ecolóxica e Reto Demográfico, da Deputación Provincial de Pontevedra, sometida a votación vista a atribución que confiere este órgano. Ditaminamos favorablemente o asunto, a aprobación definitiva provisional da modificación número 1 do XOM. Moitas gracias, don Carlos Gómez. Moitas gracias, bos días a todos e a todas. Quería facer unha pregunta, non sei se me poden contestar. A modificación do articulado que se fai nesta modificación 1 ou a adaptación do articulado á nova lei
Pagouse creo que eran nos orzamentos do ano pasado, se non recordo mal, creo que iba unha cantidad de 15.000 euros donde se preguntou neste pleno para que se iba a invertir ese diñeiro. Queríamos saber se precisamente a modificación deste articulado está relacionado con esa partida presupuestaria dos orzamentos do ano 25. No ano 25, nos orzamentos... Sí. Nos orzamentos do ano 25 había unha partida, creo que era de 15.000 euros, para a modificación, neste caso, do articulado, ou a adaptación do articulado a nova lei, ou as modificacións que sufriu a lei do suelo en Galicia. E queríamos saber, bueno, pois neste caso, se esas modificacións que aparecen aquí están relacionadas con iso ou están pendentes de facer, non por outra cousa, No, eu creo que se refiere á modificación número 3. Eu creo que isto está metido anteriormente, como dixo a concelleira, isto é ano 19. Decir, lóxicamente estaba presupuestado con anterioridade, se contratou a empresa para facer esa modificación e agora o que fixemos foi unha nova modificación que é a número 3, que é a que está, digamos, ahora mismo en traballo, están traballando sobre esa. Esta non, esta aprobación definitiva, como digo, desde o ano 19 hasta aquí chegou e agora queda unha parte que é a aprobación definitiva por parte da Xunta a través do urbanismo. Bueno, pois aclarado isto, o Partido Socialista debe votar a favor. Iago Pereira, do BNG. Grazas, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Bueno, en fin, un pouco o resumo que fixo a portavoz do Partido Popular. Ao final, bueno, é un expediente que ven de 10 anos, un expediente, como todos sabemos, administrativamente lento, hai modificacións, como tamén se comentaron, de adaptación ás leis, bueno, en definitiva, un documento necesario para o plan xeral de ordenación municipal que temos, todos os informes sectoriais e técnicos favorables, nós tamén vamos a votar a favor. Muchas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto número 3, expediente 5135 ano 25, fai referencia a unha solicitud de incorporación de un camiño en Baredo ao catálogo de bens. Ten a palabra doña Ruth Álvarez. Elevamos ao pleno da Corporación previo ditame da Comisión Informativa a adopción do seguinte acordo. Desestimar a solicitude presentada por unha pluralidade de interesados pola que se insta a esta entidade local para que exerza a facultade de investigación sobre a titularidade dun camiño sito en lugar Carneiro, Baredo, toda vez que non existen suficientes indicios para modificar o inventario de camiños, incluindo no mesmo o tramo de camiño solicitado, vista que dita porción de terreo se atopa grafado na planimetría do xón, mais só se fixan aliñacións na parte coincidente do trazado actual do camiño, nin figura destinado a vial municipal, que do nivel de servizos existentes e de conservación non se pode deducir unha manifestación de dominio por parte do Concello e que, da descripción feita no informe técnico, non parece resultar un aproveitamento xeral no sentido de que sea habitualmente utilizado ou aproveitado por calquera cidadán, nin documentación algunha que acredite a titularidade pública da citada parcela. Segundo, dar traslado deste acordo ao interesado mediante a notificación do mesmo con o réxime de recursos aplicables. Moitas gracias, don Carlos Gómez, do Partido Socialista. Moitas gracias, bueno, como sempre, neste caso, ademais, os informes técnicos xurídicos, o que di que, bueno, pois, non cumple, digamos, cos preceptos para declarar este camiño público, pois, polo tanto, imos a votar a favor da proposta. Moitas gracias, don Iago Pereira, do BNG. Informes técnicos favorables, voto a favor tamén. Bueno, desfavorables, son desfavorables a incorporación ao camiño, o camiño como tal non se incorpora ao inventario. Procedemos a votación, votos a favor, unanimidade. O punto número 4, expediente 3115 do ano 19, é unha aprobación definitiva dunha parcela sobrante que ten a palabra doña Ruth Álvarez.
Si to teño que pedirche un momento tamén o teu papel porque teño un informe de secretaría. Eu non sei que hoxe tiña o día malo, tedes que perdonar porque debeume de quedar en riba do escritorio para non... E o expediente 315. E que trouxen o informe de secretaría en vez de traer a proposta. Elevamos ao pleno, en virtude das competencias recollidas no artigo 22.2, previo dictame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a solicitude presentada por unha pluralidade de interesados pola que se insta a entidade local a que se exerza a facultade de investigación sobre a titularidade... No, este non é cito este o que dixen antes. Sí. Está todo aquí, vale, perdón. Vale. Primeiro, aprobar definitivamente a declaración como parcela sobrante dunha porción de terreo cunha superficie de 74,25 metros cuadrados da inicialmente cedida con data 8/1/2023, cesión que inicialmente contaba con unha superficie de 104,65 metros cuadrados. Segundo, aprobar a descripción da parcela sobrante de conformidade co informe técnico de data 14/3/2024 cas características que tendes na documentación. Terceiro, aprobar a valoración que consta no expediente no informe de Servizo de Arquitectura da Diputación Provincial de Pontevedra. E cuarto, que se proceda a publicar anuncio de aprobación definitiva do presente acordo do Boletín Oficial de Pontevedra. Don Carlos Gómez. Igual que no punto anterior, votamos a favor da proposta. Moitas gracias, don Iago Pereira, do BNG. Ben, simplemente por completar que un pouco que se fixo o lío a señor Álvarez, bueno, que non dixo o lugar, bueno, para que conste que na zona do Xuncal, na parroquia de Santa Cristina. Voto a favor tamén. Moitas gracias. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. O expediente número 5, punto número 5, expediente 100/2026, tamén é un camiño que se pretende incorporar ao inventario de camiños do Concello. Doña Ruth Álvarez. Elevamos ao pleno da Corporación, previo dictame da Comisión Informativa, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, desestimar a solicitude presentada por Procat Ingeniería e Medio Ambiente, SL, pola que se insta a esta entidade local para que exerza a facultade de investigación sobre a titularidade nun camiño sito no Xuncal, Santa Cristina da Ramallosa. Toda vez que non existen suficientes indicios para modificar o inventario do camiño, incluído no mesmo o tramo do camiño solicitado, vista que dita porción de terreo aparecen recollidos como no xón, mais só se fixen alineacións na parte clasificada como solo de núcleo rural, que do nivel de servizos existentes e da conservación non se pode deducir unha manifestación de dominio por parte do Concello e de que da descripción feita no informe técnico non parece resultar un aproveitamento xeral no sentido de que sexa habitualmente utilizado ou aproveitado por calquera cidadán, nin documentación algunha que acredita a titularidade pública da citada parcela. Segundo, dar traslado deste acordo o interesado mediante a notificación do mesmo con o réxime de recursos aplicables. Moi ben, don Carlos Gómez. Igual que nos puntos anteriores, os informes, din que hai que desestimar, en este caso, a proposta, polo tanto, votamos a favor da mesma. Moitas gracias, don Iago Pereira. Sí, de alguma maneira relacionado co punto anterior, informes tamén desfavorables en este caso, voto a favor da proposta. Moitas gracias. Procedemos a votación. Votos a favor. Unanimidade. O punto número 6 é o expediente 1813 de 2026, é de Servizos Sociales e é un protocolo frente á violencia infantil. Ten a palabra doña Ana María Iglesias. Grazas, alcalde. Bos días a todos e todas. Esta proposta é a plasmación práctica do noso compromiso firme coa Lei Orgánica 8/2021 de protección integral á infancia e á adolescencia fronte á violencia. Con este acordo, o Concello de Baiona dá un paso
de xigante para garantir que todas as actividades municipais sexan espazos 100% seguros para os nosos nenos, nenas e adolescentes. Non estamos ante unha simple formalidade, senón ante a creación de ferramentas reais para garantir o benestar dos menores do noso municipio. Como ben avala o rigoroso informe emitido o pasado 23 de abril pola educadora familiar deste Concello, a lei exixe actuar con firmeza, pero tamén cunha lógica xurídica que evite bloquear a administración de forma innecesaria. Por iso, a partir de hoxe, as actuacións municipais van ser reser por 2 planos de control. O primeiro, aplicarase a calquer expediente municipal, xa sean contratos, subvencións, convenios ou xestión directa, onde exista contacto habitual con menores. Será obrigatorio comprobar que todo o personal conta coa certificación negativa do Rexistro Central de Delincuentes Sexuais. O segundo, un control reforzado. A lei é clara. A figura do delegado de protección e a monitorización de protocolos específicos non se impoñen de xeito xenérico a toda a administración, senón especificamente as actividades deportivas de lecer que se desenvolvan de forma habitual. Pregos de contratación, campamentos de verán, escolas deportivas. Para entender o calado deste acordo, debemos comprender que o protocolo e o delegado de protección son dous instrumentos complementarios que se necesitan mutuamente. Compañeiros de corporación, baseándonos nos protocolos específicos aprobados pola Xunta de Galicia, este acordo que sometemos a votación inclúe 4 puntos fundamentais. Primeiro, aprobamos de forma pioneira 3 documentos chaves redactados especificamente para o noso municipio. O modelo de protocolo municipal de protección, o plan operativo para os campamentos de verán e o plan operativo para os campos deportivos. Con isto garantimos que este mesmo verán os nosos nenos estean plenamente protegidos. Daremos total transparencia a estes documentos publicándoos no portal de transparencia para que as familias de Baiona saiban exactamente como protexemos os nosos fillos. Designamos formalmente como delegada de protección a dona Aránzazu Rial Lema, educadora familiar do Concello, cuxa solvencia técnica, formación e sensibilidade neste ámbito están máis que acreditadas para asumir esta responsabilidade. Notificaremos estes modelos a todos os departamentos do Concello con especial énfase naqueles que organicen ou liciten actividades deportivas e de lecer, para que inclúan estas cláusulas obrigatorias en todos os pregos e bases. En definitiva, traemos a este pleno unha proposta limpa, rigorosa, adaptada á lei e cun plan de acción inmediato para as actividades de lecer e deportivas. A vista da LOPIBI, implementar estas medidas non é opcional, é un deber moral e legal. Por iso, solicito o voto favorable de todos os grupos para este acordo. Moitas gracias. Gracias tamén ao Departamento de Política Social, especialmente a Arantxa Rial, por o traballo realizado. Don Carlos Gómez. O Partido Socialista vai votar a favor. Don Iago Pereira. Ben, nos vamos a votar a favor, sin duda. Pero, bueno, me acaba de chamar a atención que dixo literalmente que xa entra en vigor este protocolo nas actividades deste verán. E non están, quero dicir, estamos a día 1 de xullo, non están... Ya hubo reunión con el deporte e con el... Bueno, parece ben, digo que me pareceu curioso no sentido temporal e administrativo de se der a tempo. Gracias. Os campamentos hasta tamén... Sí, un campamento de verán, como digamos, con esa teña todos os documentos en regla, con Sí, Correcto. lógicamente era un tema tan importante que decíamos ao marxen que se va a aprobar en pleno a posibilidade de que elas empezaran a traballar. De feito, tiveron xa reunión con todo colexios, con forzas de Corpo de Seguridade do Estado, un pouco para coordinar todo o equipo e tal. E, lógicamente, os campamentos estaban aí e non íbamos a deixar pasar esa oportunidade de este verán xa pudiera cumprirse Sí, sí. o protocolo. No, por eso preguntaba, me parecía curioso eso que decían. Insisto, votamos a favor. Moitas gracias. Algo máis, Ana? Nada, procedemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Moi ben. Temos... Bueno, creo que hubo un problema cos decretos, pero creo que están comunicados xa a todos, non? Se remitiron, non aparece no orde do día, pero foron remitidos o día seguinte, creo. Vale, pasamos a rogos e preguntas. Rogos, empezamos.
rogamos, o Partido Socialista neste caso roga que se arranxe a beira rúa de Palos de la Frontera á altura de Villasol, que despois de, bueno, pois daquel momento de terras que se fixo no seu momento, bueno, pois a situación da beira rúa, bueno, aparte de que está moi mal estado, é perigoso para os viandantes. Por outro lado, gustaríanos tamén, rogamos que se respeten os espazos naturais e poñemos como exemplo o picado do formigón na praia de Santa Marta, que entendemos que era un traballo que non se debería facer nese espacio. Rogamos tamén o pintado urxente dos pasos de peóns da avenida de Sabarís, ese proxecto que el van traballando nel un ano. Rogamos tamén o pintado do carril bici da Ponte de Madeira de Ladeira, que, bueno, habitualmente facíase todos os anos, bueno, nestes momentos pois non se aprecia, digamos, o dito pintado para delimitar o espacio de utilización da bicicleta e dos peóns. Tamén rogamos o control do funcionamento dos aspersores, moitos deles fora de hora ao noso entender, e despois algúns deles, como por exemplo que está frente ao Porto Pesqueiro, que, bueno, pois máis que regar as plantas está regando a carreteira e a aceira. Rogamos tamén o control do alumeado da Praza de Abastos de Sabarís, que en varias ocasións pola noite están acendidas esas luces. E tamén, bueno, rogamos, e sobre todo, e aquí quero matizar que non sei hasta que punto isto, bueno, pois ten certa realidade, digamos, pero sí que, bueno, recibimos unha queixa en canto a que, bueno, non teñen ben claro ou non está ben claro a implantación dos contadores de electricidade no casco vello. Patrimonio di unha cousa, as empresas suministradoras din outra. Rogamos, bueno, pois que se aclare definitivamente esta problemática e bueno, que se lle dé unha solución definitiva, sobre todo para os veciños e veciñas. Iago Pereira. Ben, bueno, despois da intervención de Zoe, me quedan só dous rogos. Bueno, en fin, un deles por favor, arranxen canto antes o lector de matrículas do aparcadoiro do Aral, que, bueno, sei que a semana pasada, a altura do mércores, creo xa funcionaba mal, e a día de onte aínda estaba funcionando mal, por eso traio aquí a pleno. Bueno, en fin, supoño que saberán, o lector non lee correctamente, entón, bueno, se producen problemáticas a hora do cobro, como é lóxico. E bueno, xa non chegamos para o arranxo do paseo marítimo á altura da gasolinera, pero bueno, quizáis o mellor rogamos que de algún xeito, bueno, sinalicen ou intenten adecuar un pouco o paseo do seu estado lamentable que ali ten. Muchas gracias. Pasamos ahora a preguntas. O Partido Socialista. Tiñamos 3 do mes pasado, donde preguntábamos se imos ter retén forestal este ano. Este ano imos ter un operario por Aprol que comeza precisamente hoxe, día 1. Ademais, temos o obradoiro dual de emprego Coidando Miñor 5, no que participan 12 persoas na especialidade de actividades forestais. Tamén tiñamos pendente a pregunta sobre se o Aral cumpre cas medidas de seguridade. Sí. Eu lle digo que non. Preguntábamos se Santa Marta, ademais do movimento de áreas que sufriu ou sufría ao longo do mes pasado, bueno, pois tamén se incorporara area nova e ademais se había autorización para iso. Simplemente se moveu a área como fixeron vostedes cando gobernaron. Esta mesma acción lévase repetindo durante os últimos 10 anos. Falouse cos servicios de costas, aínda que se solicitaron as autorizacións, non se considera necesaria pedir ditas actuacións. De feito, tal e como se contestou o ano pasado polo servicio de costas,
se resolve autorizar considerando que a actuación solicitada non figura entre aquelas que se podan opoñer á naturaleza e usos compatibles co dominio público marítimo terrestre. Por outro lado, presentamos por rexistro, creo que foron 5 preguntas, se non me equivoco. Por un lado, cando se vai a limpiar Monteboi? A limpeza de Monteboi xa está feita, límpianse 2 metros nos laterais do paseos conforme está establecido. Cal é o motivo polo que se pechou Punto Limpio un sábado concretamente e non antes da hora de peche, que son as 2 da tarde, e non se comunicou a modificación do horario? Por orde do Conselleiro de Medio Ambiente e de maneira puntual para poder retirar unha vertedura ilegal de gran volumen no núcleo urbano, solicítase que se acuda a facer a retirada ao punto onde se atopaba a dita vertedura. Si ben é certo que o operario esqueceu poñer o cartel avisando da ausencia puntual como tería que haber feito, polo que compre disculparse polas molestias que esta situación pudo ocasionar a calquera persoa usuaria do servizo do Punto Limpo. Moitas gracias. Cal é o motivo de que non haya barrendeiros en Sabarís? Si hai barrendeiros na zona de Sabarís. O servizo segue prestándose do mesmo xeito que se facía cando vostedes gobernaron. Están establecidas as mesmas frecuencias e repartidas as zonas do mesmo xeito que cando estiveron vostedes. O servizo segue baixo as mesmas directrices organizativas, tal e como se ven facendo dende hai moitos anos, alternando en 2 quendas as 2 zonas a cubrir de Sabarís. Nunca estuvo tan sucio Sabarís. Pregúntelle aos veciños. Por que non se recolle os luns en Sabarís os restos do mercado e se recollen os martes ou outro día? No turno de preguntas creo que as apreciacións como que acaba de facer vostede non teñen lugar, pero porque é unha apreciación súa persoal ou como sempre fai vostede, escoitei na rúa. Vale. O motivo, me pregunta agora o motivo pola recollida do lixo dos contenedores. Desde fai moito tempo se traballa dentro do servizo de limpeza deixando todo limpo recollido as tardes do luns do mercado, unha vez finalizado o mesmo. Unhas horas despois, de madrugada, se procede ao vaciado dos contenedores. As apreciacións, señora Álvarez, non son persoais, son dos veciños e por iso trasladamos as preguntas. Como a que acaba de contestar agora, cando os martes pola mañán, a 10 da mañán, os contenedores están a recoller, por exemplo. E por último, estáse a facer o mantenemento exixido por lei nos colexios, se falamos das caldeiras, extintores e demais. Sí. Como apreciación, e digo polo que non sabemos, non. Don Iago Pereira, unha pregunta. Ben, eu só teño unha en base á contestación que acaba de dar a señora Álvarez. Si realmente vostede cree que o personal de APRO o horario de emprego, como contestou, fai as mesmas funcións dunha brigada de prevención e extinción de incendios. Moi ben, moitísimas gracias. Gracias a todos. En canto teñamos datas, comentamos. Vale, gracias.